da Audiencia Provincial de Pontevedra en relación que etiquetaxe de conservas que confirma a ditada previamente polo xulgado do mercantil número 1 desta mesma cidade. Mais en concreto, nun caso de infracción da normativa da denominación de orixe protexida do mexillón de Galicia. O fallo xudicial ratificado concluye que a utilización na etiquetaxe de mencións referidas á orixe, tales como das rías galegas, fabricado en Galicia ou envasado en Galicia, non están permitidas salvo que estean amparadas pola DOP. Sobre esta cuestión en particular, téñense producido ríos de tinta e incluso foi un dos temas obxecto de análisis na última sesión do Pleno do Parlamento e o será nesta mesma comisión na que abordaremos tamén unha proposición non de lei. A oposición xoga ao despiste. Xoga ao despiste intentando facer creer á opinión pública que esta é unha sentencia que vai en contra da Xunta de Galicia. Argumento falso. Falso con toda falsidade, posto que as únicas partes en conflito no xulgado eran a DOP e unha empresa conserveira privada particular. Xogan ao despiste tamén porque intentan presentar ao Goberno como unha administración que non apoia, neste caso, a DOP. E vostede mesmo nesta Cámara deu conta das axudas recibidas polo Consello Regulador, sin as que me imagino que non podería funcionar, sin as axudas que recibe da Xunta de Galicia. Estamos ante unha denominación de orixe de todas as galegas que máis cartos recibe da Xunta de Galicia. Estamos ante a denominación de orixe de todas as que hai en Galicia que máis cartos recibe da Xunta de Galicia. E incluso o Goberno galego pagou e desenvolveu unha campaña de promoción e de sensibilización e venda para potenciar a comercialización do mexillón galego certificado. Pero claro, se hai un aspecto polo que esta sentencia merece a atención do Goberno, en canto pode distorsionar a cadea mar-industria galega. E por iso compre lembrar que en Galicia a maior parte do mexillón producido non está certificado co selo da DOP, o que implica que a oferta é claramente insuficiente para atender a demanda da industria de transformación. E ademais existen interpretacións contraditorias sobre o alcance, contido e efectos da normativa reguladora. De feito, temos escoitado de todo. Hai grupos políticos que nesta Cámara dixeron que estamos ante un fallo xudicial que crea xurisprudencia, que ten efectos xerais sobre toda a cadena da comercialización dos produtos e non só entre as partes, neste caso, afectadas. E incluso hai dúbidas sobre a incidencia que unha sentencia deste tipo pode ter cando a normativa que regula a denominación de orixe de Galicia está anulada. Nós, en definitiva, creemos que un sector líder como é o da viticultura en Galicia, o do mexillón, merece seguridade xurídica e merece claridade. E, sobre todo, denunciamos o injusto tratamento, neste caso, das forzas da oposición, que parece obviar que a maioría dos bateeiros galegos non queren facerse uso da denominación de orixe e que hai inxentes cantidades de mexillón de orixe galego que non queren sumarse á denominación de orixe. Por eso as preguntas que lle fai este grupo parlamentario, que lle fai este diputado, señor director xeral, é que valoración fan dos fallos xudiciais coñecidos e que xestións desenvolve o Goberno para clarificar
a situación xurídica real na que queda o mexillón das rías galegas. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Balseiro. Lle vai a contestar ao señor Maneiro. Presidente, bos días, señorías. Bueno, pois, antes de pasar a contestar as súas preguntas, permítame, señor Balseiro, que tente explicar, ainda que sexa brevemente, ou non tanto, de que estamos a falar, porque coido, como vostede ben decía, que se está a transmitir a opinión pública e ao consumidor unha impresión equivocada do que esta sentenza supón e das súas repercusións. En primeiro lugar, é preciso distinguir con claridade o que constitúe un claro fraude ao consumidor cando se envasa mexillón que non é galego e se etiqueta con referencias a un suposto orixen galego, que non é certo. Isto non se pode cualificar máis que como un fraude puro e duro na medida na que se engana o consumidor falsificando a orixen da materia prima envasada. Outra cousa distinta é o que está a ocorrer ca aplicación da denominación de orixe mexillón de Galicia en conserva e que ven sendo denunciado sistemáticamente polo Consello Regulador desta DOP e que non é outra cousa que a utilización da orixen galega na conserva cando envasa mexillón galego, e recalco isto, mexilón galego, pero que os bateeiros que o producen decidiron libremente, e supoño que por causas plenamente justificadas, alo menos para eles, non pertencer ao Consello Regulador da DOP. Cabe lembrar que estes bateeiros que están fora da DOP son a maioría, pois a suma das súas bateas acada máis do 70%, ou que é o mesmo, máis dos 2/3 do total das bateas de Galicia. A estes bateiros estáse impedindo utilizar o nome de Galicia, tanto en fresco como en conserva, nun mexillón tan galego se cadra como dos bateiros que pertenecen á DOP. E a min venme a mente, agora neste momento, unha pregunta de pura lógica e que traslado a esta comisión parlamentar, e que non é outra que a quen lle pode parecer razoable que unha ferramenta como a DOP, creada para defender e identificar o mexilón galego con respecto aos seus competidores externos, estése a utilizar agora como unha ferramenta dunha parte do sector, a minoritaria, contra outra parte, a mayoritaria. E deixo quedar a pregunta. E aos datos me remito. O mexillón certificado pola DOP no ano que máis se certificou apenas acadou o 14% da produción total. E isto falando a pé de peirao, que se nos referísemos ao produto certificado posto no mercado, a porcentaxe sería, sen dúbida, moito menor. Creo que neste caso, tratar de transmitir ao consumidor que se está cometendo un fraude é un grave erro que algúns, con responsabilidade de garantir o bo nome do mexilón galego, de todo o mexilón galego, non só dunha parte, están a fomentar dunha maneira, creo que eu podo calificala de irresponsable. E con respecto a auténtica fraude, o que decía antes, o etiquetado como mexilón galego que ten a súa orixe fora das augas galegas, a Xunta de Galicia nunca permitiu que se comercializase mexillón con referencias como rías galegas e outras se o mexillón non tiña esta procedencia. De feito, teñen sido diversos os expedientes que nos últimos anos se teñen aberto polo uso desa mención ou outras similares en produtos cuyo orixen non era galego. Así, a Inspección de Control da Cadena Alimentaria da Consellería do Medio Rural e do Mar, agora a Consellería do Medio Rural, que é o organismo competente, fixo no sector das conservas de peixe 42 actas de inspección entre 2014 e 2015. Destas actas, unha orixinou un expediente sancionador relacionado ao curso de mencións relativas á orixen galega do produto, cando era foráneo, e outras 4 están neste momento informadas positivamente con proposta de sanción por emprego irregular de mencións relativas á orixe. Polo tanto, é falso, por moito que algúns se veñen empeñando en dicir o contrario dende hai anos, e algún incluso se ríe nesta sede parlamentar, que a Xunta permita o uso da mención das rías galegas en produto foráneo. Somos conscientes da boa reputación que o produto alimentario galego ten a nivel internacional e da tentación que algún operador alimentario pode ter de utilizar termos relativos a ela na etiquetaxe dos produtos. Por iso, para que a utilización das referencias a Galicia foran realizadas correctamente, este Goberno aprobou o decreto 124/2010 do 15 de xullo, polo que se regulan as mencións relativas a orixen ou procedencia galega no etiquetado, presentación e publicidade dos produtos alimentarios. No caso de mexillón, sempre entendemos que a denominación de orixen protexida mexillón de Galicia só protexe o produto en fresco. Non hai máis que ler o prego de condicións que está registrado na Unión Europea para ver que o produto protexido é este, o mexillón en fresco. Por tanto, as conservas de mexillón non teñen denominación de orixen protexida, independentemente de que na súa etiquetaxe, nas listas de ingredientes, só podan poñer como mexillón de Galicia como ingrediente os industriais que utilicen como materia prima o mexillón fresco acollido a denominación de orixen protexido. No mellor dos casos, un conserveiro que utilice este mexillón originario de Galicia e que cumpra as especificacións do prego de condicións e controlado pola empresa certificadora da DOP
poder poñer na lista de ingredientes mexillón de Galicia DOP ou elaborado con mexillón de Galicia da DOP. Pero insistimos que a conserva en sí non é un produto con DOP, ata o punto que non ter permitido na conserva, incluso ca mención con mexilón da DOP, non ter permitido o uso do logotipo da Unión Europea que identifica as denominacións de orixen protegidas, logotipo que si se pode e se debe, por suposto, utilizar no caso de mexillón fresco acollido a DOP. Neste senso, o comisario Fischler respondía no nome da Comisión o 21 de novembro de 2003 ante unha pregunta do Parlamento Europeo sobre a solicitude de rexistro como denominación de origen protegida da denominación mexillón de Galicia que facía referencia a un prego de condicións que incluía dous tipos de presentacións, en fresco e en transformados. Naquel entón, ante a consideración de que este procesado transformado tiña suposto que os mexillóns foran sometidos a un tratamento térmico e posteriormente conxelados ou refrigerados, o comisario respondía literalmente que en abril de 2003 o Comité Científico, organismo independiente das denominacións de orixen europeas, considerou que o tratamento térmico e a conxelación modificaban as características físicas e organoléticas do produto fresco. Segundo indicaba tamén este comité, este cambio facía desaparecer o vínculo entre a calidade do produto fresco e a zona xeográfica de produción, polo que os tratamentos descritos non parecían ser compatibles co concepto de denominación de orixen. Bastante claro. En consecuencia, o comité emitiu un ditame negativo en canto ao rexistro como denominación de origen protegida da denominación mexillón de Galicia, cun prego de condicións que incluía a presentación transformada ou procesada. En cambio, emitiu un ditame favorable respecto ao rexistro da DOP con outro plego limitado á presencia fresca. Con posterioridade, tal criterio respecto ao ámbito da protección da DOP ten sido igualmente compartido pola Dirección General de Agricultura e Desenvolvemento Rural da Comisión Europea, que sinalaba que dita denominación só se pode utilizar na presentación en fresco, non sendo posible empregala nas presentacións en conserva posterizadas, escabechadas ou conxeladas. Isto contido nunha carta de resposta do ano 2008 aos conserveiros respecto do ámbito de protección do DOP e que viña a confirmar o publicado no seu día no Diario Oficial da Unión Europea respecto da inscripción da propia DOP. A máis, e por si fose pouco, esta interpretación foi realizada durante a vixencia do Regulamento 510/2006 do Consello de 20 de marzo de 2006 sobre a protección das ISPs e DOs dos produtos agrícolas e alimenticios. Digo isto porque, se xa se sembraban dúbidas nas interpretacións das normas, estas viñeron a aumentarse ao ser publicado con posterioridade o novo Regulamento UE 1151/2012 do Parlamento Europeo e do Consello de 21 de novembro de 2012 sobre o réximen de calidade dos produtos agrícolas e alimenticios. E a maiores, e atinxindo a terceira das matizacións que hai que facer, temos que sinalar que unha sentencia, como vostede decía, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do ano 2010, ratificada en xullo de 2013 polo Tribunal Supremo, sentenciaba a nulidade de pleno dereito do regulamento da DOP de Mexillón de Galicia, o que incrementaba, e incrementa, porque todavía estamos en un novo regulamento, ainda máis esta complicación interpretativa. Finalmente, como cuarto elemento de matiz que compre facer, non podemos esquecer tampouco que neste momento o Consello Regulador, e o decía antes, só está a certificar que a marca Mexillón de Galicia o 14% do total da produción de mexillón que se cultiva nas nosas rías, tanto para fresco como para transformado. Isto deixa fora da posibilidade de identificar na súa orixen, que é plenamente galega, nadie o pode dubidar, o 86% do mexillón igualmente galego, pero que os seus produtores rexeitan pertencer ao Consello Regulador. A maiores, hai que ter en conta que o 40% da produción total galega vai destinada a conserva, que ata agora, como decíamos, considerábamos que estaba exenta de utilizar o marchamo do DOP. Esta produción, que como vimos tiñan o amparo de Bruselas para poder identificar igualmente nas súas latas a origen do seu produto, sempre cando fose correcta a indicación, faría que quedaran fora de poder identificar a orixe, tirando polo baixo unhas 60.000 toneladas destinadas á conserva. Esta situación derivada, e teño que recalcalo, da libre elección dunha parte maioritaria dos bateeiros de non integrarse no Consello Regulador, fai que haxa unha cantidade de mexillón que rolda as 200.000 toneladas que son tan galegas como as que máis e que non entran nunha fraude do seu origen. E como o presidente me avisa, deixo a parte que me queda para a réplica. Moitas grazas. Non creo que non fun flexible, fun flexible. Señor Balsera, o seu turno. Moitas gracias, señor presidente. Señor director xeral, se non entendi mal, eu creo que non. Volvo a clarificar que o fallo únicamente vincula, neste caso, na parte do procedimento, é dicir, dun lado, a unha conserveira particular
e, por outro lado, o Consello Regulador do Mexillón de Galicia. É dicir, que só ten efecto entre esas dúas partes. Pero vostede aclarou ben, porque se nós lle fixéramos caso a oposición neste Parlamento, e se o Goberno de Galicia lle fixera caso a oposición neste Parlamento, o 86% do mexillón que producimos non poderíamos certificar. É dicir, cambiaríamos o 86% polo 14%, que é, neste caso, o que certifica a DOP. Neste caso. Pero tamén é certo que a señora conselleira, no pleno, xa dixo que as sentencias que as había que acatar, só faltaría que o Goberno de Galicia non acatara a sentencia, que non podería ser de outro xeito, lógicamente, e sempre estaremos, desde o Grupo Parlamentario Popular e desde o Goberno de Galicia tamén, na defensa dos produtos galegos. Sempre estaremos na defensa dos produtos galegos. E non vamos a facer como fixo un representante do Bloque Nacionalista Galego aquí nesta mesma comisión, que promocionaba o mexillón galego con as latas do mexillón que se producía en Andalucía, e deixou xa aquí a vostede, acórdase? Exactamente, nós eso sí que non vamos a facer. Nós vamos a facer unha defensa rigurosa do mexillón galego, tamén entre o conxunto do sector, e digo o conxunto do sector, toda a cadea do sector, o sector produtor, o sector da industria, o sector transformador e especialmente tamén do consumidor. Abogamos, neste caso, polo diálogo, que é única, exclusivamente, o diálogo entre as partes como solución a esta situación que estamos a vivir. É certo que a denominación de orixe do mexillón de Galicia non ten un reglamento en vigor, vostede o dixo. E isto complica a interpretación de amplitude da DOP. Exixe, digamos que exixe, en este caso, actuar con prudencia por parte do Goberno de Galicia. Falamos dunha sentencia, como ben vostede dixo, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do ano 2010, ratificada en xullo do 2013 polo Tribunal Supremo, que sentenciaba a nulidade de pleno dereito do reglamento do mexillón de Galicia. Por iso que, desde o Partido Popular, o único que estamos a facer é buscar solucións. Queremos e defendemos a denominación de orixe do mexillón, pero a defendemos que se poidan sentir incluídos todos os produtores, non unha parte nada máis dos produtores, que neste caso sería unha parte moi minoritaria. Todos os produtores. E nestes momentos están establecéndose mesas de diálogo, que estamos de acordo, coa intermediación da Xunta de Galicia e tamén coa intermediación do Consello Regulador. É dicir, que se quere buscar unha fórmula na que se sintan todos representados. E iso tamén é polo que abogamos desde o grupo maioritario desta Cámara, e poder ofrecer unha produción na que a conserva poida poñer o seu produto no mercado diferenciando do que ven de fora, como non podía ser de outra forma. Por iso que creo que deixouno claro vostede na súa resposta, nós así xo entendíamos, parece ser que hai outras partes que así non entenden, pero alégranos coincidir co Goberno de Galicia e tamén nos alegra coincidir cunha parte maioritaria dos produtores neste caso, que, como ben dixo vostede, é o 86% contra o 14%. Por iso que nós nin vamos discriminar o 86%, nin vamos discriminar o 14%. Nós vamos estar de acordo co 100% dos produtores do mexillón. Nada máis. Moitas gracias, señor Balseiro. Perdón. Señor Maneiro. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, vou a tratar terminar de contestar as súas preguntas. E sobre a primeira, que valoración fai a Xunta de Galicia dos fallos judiciais coñecidos en relación coa etiquetaxe de conservas de mexillón galego, decirlle que non podemos entrar a valorarla de forma subxectiva
por canto as sentencias non se comentan, senón que se acatan, como vostede decía, en eso estamos. Pero o primeiro que hai que sinalar é que a sentencia da Audiencia Provincial de Pontevedra, como vostede decía tamén, non crea xurisprudencia e únicamente vincula as entidades que foron parte do procedimento, é dicir, a unha conserveira en concreto e ao Consello Regulador do Mexilón. Por tanto, só ten efectos entre esas dúas partes e isto é xurídicamente irrefutable, por moito que algúns pretendan facernos crer que a sentenza sexa de universal aplicación. Iso sí, sempre estaremos coincidindo con vostede na defensa dos produtos galegos e creo que o compromiso sempre foi máximo. Polo tanto, máxima defensa das marcas de calidade do seu Consello, que en moitos casos son o mellor elemento de promoción e difusión dos nosos produtos. Mais, e vostede comprenderá, dentro desta defensa rigorosa tamén entra o conxunto do sector produtor, da industria transformadora, especialmente do consumidor. Máxime, cando esta situación que sinalaba debuxa un panorama complicado no que a Administración debe actuar con responsabilidade e rigor, abogando polo diálogo entre as partes como solución a esta situación de certo limbo xurídico. E con respecto á segunda cuestión sobre que xestión ten previsto desenvolver o Goberno galego para clarificar a situación xurídica real na que quedou Bilbao producido nas rías galegas, decirlle que a sentencia, como decía, acatala, pero indo máis aló e tratando de salvagardar o interese xeral do sector viticultor e da cadea mar-industria, tratar de conseguir unha clarificación da situación do uso de etiquetaxa de DOP e do fomento do seu emprego como elemento diferenciador. Para tal fin, temos xa solicitado ao Goberno do Estado que tramite ante a Dirección General de Agricultura e Desenvolvemento Rural da Comisión Europea competente na materia alimentaria si, a pesar do cambio normativo acontecido no ano 2012, se sigue mantendo criterios sobre o ámbito de protección dos produtos amparados pola DOP Misión de Galicia baseado no informe do Comité Científico das Denominacións de Origen Protegidas da Unión Europea e constanos que esta solicitud xa foi hai un tempo tramitada ante a Comisión. En concreto, tamén queremos saber se se mantén a consideración de se o tratamento térmico e a conxelación modifican as características físicas e organolépticas do produto fresco co gallo de facer máis exhaustiva a interpretación e gañar firmeza neste empreo da marca. En todo caso, decirlle, coincido novamente, que a Xunta de Galicia, desde os departamentos competentes, seguirá traballando para detectar, erradicar e castigar o mal uso do nombre de Galicia cando o produto alleo, como se fixo en moitas ocasións, en moitos produtos, incluído o mexilón, se trate de pasar ou enganar o consumidor facendo pasar como produto galego. E para finalizar, pois outra consideración. Eu normalmente estou acostumbrado a vir a contestar aquí as preguntas recordando cerco sempre se nos di que hai que defender o que a oposición usa un argumento habitualmente que hai que defender a posición mayoritaria das maiorías. Neste caso entón extraña encontrarse con que claramente a posición mayoritaria non é de participar na DOP se lle este de alguna forma impedindo utilizar un mexilón galego, teño que repetirlo, un mexilón plenamente galego que cumpre todas as condicións, intentando impedir que diga que de Galicia Maneiro, por favor. Solo 10 segundos, non chego a entendelo. Eu o que sí quero transmitir aquí a este Parlamento que eu estou aquí porque quero defender e defendo, e sempre o fago, a todo o mexilón de Galicia. Outros, posiblemente o que estén utilizando é a actitude do propio Consello Regulador en contra da Administración. Posiblemente é o único que se interese, pero tendrá unha responsabilidade no debir do mexilón galego e da xente que vive dele. Moitas gracias, señor Maneiro. Vamos con a siguiente pregunta, 48.983, do Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia. Vai a contestar o señor Maneiro.